Bueno, moi bons días a todas e a todos. E moitísimas... E moitísimas grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa, que é a última do ano, que xa vos anticipo que o primeiro venres de xaneiro non vai haber xunta de goberno, a efectos de que nas vosas propias axendas o teñades en conta. E na xunta de goberno que vimos de celebrar, aprobamos investimentos, accións, proxectos que ascenden a un valor nin máis nin menos que 9,4 millóns de euros. Ao detalle, diriximos preto de 155.000 euros a un novo produto museográfico aire libre, ao redor da Festa do Corpus Christi en Ponteareas. Concedemos 200.000 a entidades sin fin de lucro para que adquiran e reparen instrumentos musicais e vestiario. Concedemos 600.000 euros aos clubes deportivos da provincia para que merquen ou adapten medios de transporte. E nun amplo bloque social axudicamos por máis de 220.000 euros o contrato para impulsar o programa Mais Benestar no ano 26, activamos con case 270.000 euros o programa de envellecemento activo, Provincia Activa, no 2026, tamén outros 600.000 euros para que entidades en fins de lucro da provincia poidan promover actuacións no ámbito social, outros 607.000 euros para o financiamento de axudas básicas de emerxencia nos servicios comunitarios no 2026, e aprobamos preto de 3,1 millón de euros para o plan de cofinanciamento dos servicios sociais comunitarios municipais no ano 26. Aprobamos a adxudicación de 2 parcelas no polígono de Barro por valor de máis de 540.000 euros e finalizamos con 3,1 millón de euros para a mellora de 3 estradas provinciais nos concellos de Cerdedo Cotobade, Sanxenxo e Valco. E hoxe, último venres de mes, tamén tiremos pleno, así que aproveitarei para contarvos algunha das cuestións que se van abordar no mesmo que terán lugar a partir das 12 da mañá. E comenzamos e facémolo con turismo, porque hoxe axudicamos o contrato para implantar un museo aire libre ao redor da Festa do Corpus Christi en Ponteareas por valor de 155.000 euros. Trátase dunha actuación enmarcada no Plan de Sostibilidade Turística do Condado Paradenta, unha terra entre ríos, dotado con 1,5 millóns de euros e para os que contamos con fondos europeos. E vai a consistir na implantación e mantemento dunha plataforma museográfica virtual e na creación e instalación de elementos para a divulgación e interpretación desta festa declarada de interese turístico internacional. E seguimos agora coa concesión das subvencións a agrupacións musicais da provincia, unha liña pioneira que puxemos en marcha por primeira vez este ano para que merquen ou arranxen instrumentos e vestiario. Así, nesta primeira edición, repartimos 200.000 euros entre as agrupacións musicais de entidades sen fins de lucro. Ao detalle, destinamos 170.000 euros para que 180 entidades de 46 concellos da provincia poidan comprar instrumentos e vestiario con achegas que se aproximan aos 3.000 euros. E 30.000 euros para que 30 entidades de 27 concellos poidan reparar instrumentos e vestiario con achegas que acadan os 2.800 euros. Unhas axudas que xurdiron para dar resposta ao gran clamor que había no mundo da cultura para que habilitáramos recursos que puderan atender estas necesidades. E non hai xunta de goberno na que non haxa avances no deporte. E hoxe aprobamos a concesión das subvencións a clubes deportivos da provincia para adquisición ou adaptación de medios de transporte, as coñecidas como as axudas de Pován, por un importe de 600.000 euros. Esta tamén é outra liña de axudas que se pon en marcha por primeira vez este ano e que nos vai permitir destinar 308.000 euros a 16 clubes de deporte en xeral, que recibirán contías de preto de 23.000 euros,
208.000 euros para 11 clubes de deporte náutico, que recibirán unhas cuantías de preto aos 24.000 euros, e máis de 84.000 euros para que 6 clubes deportivos de persoas con discapacidade, onde van a poder recibir ata 25.000 euros. Esta é unha nova mostra do noso compromiso con estes colectivos que, no caso do deporte, resultou ser un auténtico acerto, polo que o vindeiro ano imos subir a aposta. Se aquí partimos de 300.000 euros, que logo, con a modificación de crédito, elevamos aos 600.000 euros, no orzamento, que hoxe quedará aprobado de xeito definitivo no Pleno, contemplamos de entrada 1 millón de euros, máis do triple do que se destinaba inicialmente no ano 25. E imos agora, como vos comentaba, cun amplo bloque social, materia na que mobilizamos un total de 4,8 millóns de euros en 5 asuntos. En primeiro lugar, aprobamos a adxudicación da contratación do programa Máis Benestar no ano 2026 por valor de 222.000 euros e é un programa de termalismo dirixido a persoas maiores e pensionistas da provincia de Pontevedra. Como saben, ofrecemos estadías de 6 días e 5 noites en hotéis con balneario, spa ou talaso, con pensión completa e con actividades de animación sociocultural. E contamos con máis de 2.100 prazas. Temos 30 de réxime especial que contan cunha subvención de 400 euros da Diputación e preto de 2.100 prazas que reciben unha axuda de 100 euros por parte da Diputación. E o obxectivo é promover espazos de encontro e intercambio de experiencias que permitan fomentar a independencia nos nosos maiores e evitar situacións de illamento. E sen deixar de falar de envellecemento activo, aprobamos as bases reguladoras do programa Provincia Activa para o ano 2026, dotado con preto de 270.000 euros, 120.000 euros máis que o ano pasado. Imos ofertar 160 obradoiros, 30 máis que o ano pasado, dirixido ás entidades sen ánimo de lucro de persoas maiores, xubilados e pensionistas, e cun catálogo de actividades relacionado coa natureza, o deporte, a saúde, a cultura e as competencias digitais. Seguimos no eido do benestar social, porque hoxe demos luz verde ás bases das axudas para actuacións no ámbito social no 2026 dirixidas a entidades sen fins de lucro por valor de 600.000 euros, 100.000 euros máis que o ano pasado. E son axudas para impulsar proxectos sociais coas que financiamos proxectos de inserción laboral ou tamén de prestación de servicios sociais dirixidos a persoas en situacións de vulnerabilidade. Financiamos ata o 80% do total do proxecto e un máximo de 8.000 euros. Terceiro asunto. Tamén aprobamos as bases reguladoras das axudas básicas de emerxencia que distribuirán uns 610.000 euros. Trátanse dunhas axudas que van dirixidas aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia para que poidan atender necesidades urxentes dos veciños que se atopen en situación ou risco de exclusión social. Estas axudas básicas de emerxencia destinarán preto de 400.000 euros para financiar gasto corrente, como pode ser a alimentación, o uso da vivenda, facturas, produtos farmacéuticos, reparación de vehículos, lentes de contacto, odontoloxía ou axudas de estudio e de apoio á infancia. E estes 400.000 hai que sumarlle preto de 210.000 euros para investimentos, como poden ser actuacións en vivendas de persoas vulnerables. E rematamos este potente bloque social que hoxe levamos á Xunta de Goberno coa aprobación das bases reguladoras do Plan de Cofinanciamento dos Servicios Sociais Comunitarios no 2026, dotadas con preto de 3,1 millón de euros. Uns recursos que tamén van dirixidos aos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia para sufragar as retribucións brutas e de seguridade social do personal de axuda
no personal auxiliar do Servicio de Axuda no Fogar, o coñecido como SAF, e tamén para cubrir os gastos de persoal dos servicios sociais comunitarios. Estamos convencidos de que só podemos conseguir que esta provincia vai a máis se garantimos o benestar da nosa sociedade, do conxunto da nosa sociedade. Por iso, estes recursos que hoxe aprobamos son tan importantes para nós e tamén son tan importantes para o avance da nosa provincia. Se nunca falta o deporte en Xunta de Goberno, tampouco se pode tampouco poden faltar pasos adiantes nas estradas provinciais. E hoxe aprobamos máis de 3,1 millón de euros para actuacións en 4 estradas provinciais que atravesan concellos de Cerdedo, Cotobade, Sanxenxo e Valga. Logo, nas notas de prensa que vos remitiremos a continuación, irá detallado cada unha das actuacións que comprende, pero a grosso modo, decir que aprobamos o convenio co Concello de Valga para a mellora da seguridade viaria e da mobilidade peonil na estrada provincial EP 8501 Valga Os Martores e na P8502 Valga Baño, por valor de 890.000 euros. Aprobamos o convenio de colaboración co Concello de Sanxenxo para a mellora da seguridade viaria na estrada provincial EP 9206 Portonovo Bichona e na Rúa do Río, por valor de preto de 925.000 euros, e, por último, aprobamos outro convenio co Concello de Cerdedo Cotobade para a mellora da mobilidade peonil NEP 0407 Borela Ponte Caldelas por valor de 1,3 millóns de euros. E cambiamos de terzo. Vamos agora a falar de economía, porque aprobamos a adxudicación de 2 parcelas no polígono de Barro por valor de máis de 545.000 euros. Será para a empresa comercial Vehículos Industriales TAR SL e que ocupará as parcelas E05 e E06. En Barro Meis xa contamos con 30 empresas instaladas que ocupan o 90% da superficie total do polígono. Só quedan 8 espazos libres. E isto demostra que estamos a impulsar un polígono que xa é un dos grandes polos económicos da nosa provincia e na que están empresas líderes da provincia en Galicia, como pode ser Freud ou Hijos de Rivera, entre outras moitas outras. E como vos dixen ao comenzo, último venres de mes, pleno ordinario, e, entre outras cousas, será unha sesión que vai a permitir aprobar o orzamento do ano 2026 de xeito definitivo, unhas contas que, como xa saben, son de récord, cunha cantidade de 238 millóns de euros para subir a nosa aposta polos 61 concellos da provincia, que apuntala a provincia do deporte e que impulsa un destino turístico sustentable e descentralizado e que sigue a carón dos concellos e que volve a darlle un novo pulo á cultura, ás infraestructuras, á xuventude, ao benestar social, á igualdade e ao medio ambiente. E unhas contas que por terceiro ano consecutivo, e grazas á estabilidade política que hai na Diputación, van a entrar en vigor o día 1 de xaneiro de 2026. Tamén un asunto importantísimo e trascendental para os concellos, imos aprobar as bases do Plan Máis Provincia 2026, a ferramenta central do noso compromiso cos concellos e que eleva a súa dotación aos 50 millóns de euros. Unhas bases, uns recursos que poñemos a disposición dos concellos, 50 millóns de euros, que isto lle hai que sumar tamén os 8 millóns de euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas, no que poden estar aberto o prazo para que poidan facer as solicitudes todos os concellos de menos de 50.000 habitantes. Outro dos temas que vamos a tratar en pleno e que supón un avance na nosa aposta polo turismo diversificado e descentralizado, o facemos a través da adhesión da Diputación á Rede Europea de Rexións polo Turismo Sustentable e Competitivo, así como tamén a adhesión á Rede de Entidades Locais Spain Convention Bureau para promover o turismo de congresos. E no apartado de mocións, debatiremos 3. 2 do Grupo Partido Socialista
da provincia, no que piden a Diputación que instemos a Xunta a mellorar o servizo de transporte metropolitano no sur da provincia e, por outro lado, que garantamos os dereitos do alumnado con diversidade funcional no ensino público. É unha moción do Grupo Popular para instar ao Goberno a que paralice a suba das peaxes da P9 e proceda a súa inmediata liberación, como, por outra banda, creo que é o que pide a inmensa maioría da provincia. E isto son as cuestións que tiña a ben comentarvos. Non sei se hai algunha pregunta. Bueno, eso hai unha parte que inicialmente estaba prevista no momento da configuración do que é do terreo para o uso de polígono que está hacia... hai unha estrada e por outro lado da estrada, que non se pode dicir se é zona norte ou zona sur, pero hai a previsión de incrementar, sí. En base á gran aceptación que está tendo por parte das empresas, elevamos un ritmo moi alto de disposición e de adxudicación de parcelas, é algo no que en breve vamos a dar pasos a efectos de que poidamos chegar a un procedimento que sempre é longo, de disposición de terreno, pero que permita, desde o momento en que se acaben na parte que hai existente, esas 8, pois xa poidamos adxudicar na seguinte zona. Bueno, non sei se vistes ou recentemente presentamos a campaña Food Trucks que vai a percorrer toda a provincia. O que fixemos foi suspender porque estaba a previsión facelo no Nadal. E no Nadal a aceptación sería complicada. O que vamos a comenzalo a finales de xaneiro e tirá lugar ata o 19 de abril en dúas zonas e a finales de abril na outra zona. Pero é por un tema de non leválo a cabo nestas datas de Nadal, onde sempre é máis complicado lograr esos obxectivos de conseguir que veñan a degustar todos esos produtos que levamos das festas de interese turístico da provincia. Moi ben, moitas grazas. Chicos, felices festas e feliz ano novo. Venga, chao, gracias.